Benvidos a Canal Barbanza, benvidos a Ágora. Esta semana temos como convidado a Xosé Antonio Vázquez Cobas, concelleiro do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira. Benvido, Xosé Antonio. Hola, que hai? Boa tarde. Que tal por Ribeira? Temporal vai e ben? Sí, pero bueno, está bastante ben, hoxe ainda menos mal. Levamos xa case ano e medio de legislatura municipal. Que valoración fai o BNG de Ribeira do goberno do PP e do seu alcalde? Bueno, casi unha pregunta que sería máis adecuada para o alcalde, porque como estaba acostumado a gobernar con maioría absoluta, de repente se atopou, despois de 20 anos, o goberno do Partido Popular, que non a ten, pois é unha legislatura para eles completamente diferente, tamén para nós, no sentido de que temos que falar moito máis con eles, claro. Eles teñen que falar con nós e queren sacar as cousas adiante. Pero niso consiste a política, non? Claro, nese diálogo entre as forzas para... Efectivamente, unha das cousas diferentes desta legislatura con respecto ao anterior, que é da que eu podo falar, é pois que en esta teñen que falar, na outra non lles facía falta falar. Home, si, che comunicaban as cousas e tal, non? Porque, en fin, era o normal, o legal e o obligatorio. Pero agora xa non vale con comunicar. Hai que falar, consensuar, hai que acordar, hai que poñerse de acordo. E iso creo que é moi bo para a política de Ribeira, para o povo de Ribeira e para o Concello, claro. Hai diálogo fluido co Partido Popular e co seu alcalde durante este tempo? Sí, sí, home, costalle un pouco, non? Sobre todo ao principio, este primeiro ano, claro, ao principio parece como que ainda non se daba conta, hasta que sufriu no pleno as primeiras, vamos a dicir, derrotas, que non son tampouco derrotas, pois non se daba conta de que non tiña a maioría absoluta. Pensaba, é un pouco a inercia, non sabes? Levas tantos anos gobernando pois ca túa maioría cómodamente e de repente levas unha cousa ao pleno, pensas que todo o mundo che vai a dicir que sí e de repente che din que non, entón te das conta de que non estás na situación que estabas antes. Pero, bueno, eu creo que leva bastante ben. Manolo é un home que ten bastante experiencia política, un home que, en fin, ao longo da súa dilatada historia estuvo no Parlamento, sabes que había que falar moito e, bueno, levo bastante ben, As súas táboas na política... Sí, claro. Na política tan, non? Non podemos ser inxenos e dicir que non, que é así. Hai propostas conxuntas co resto da oposición, non só co Partido Popular, senón co resto dos membros da oposición para sacar propostas adiante? Sí, moitas propostas, moitas máis do que a xente pensa. En Ribeira, unha das cousas que levamos feito este ano e pouco que levamos aprobado unha serie de regulamentos que a toda agora o Partido Popular se negara a aprobar e que agora o aprobamos pero falándonos entre todos, tamén con eles. Porque, afortunadamente, o falar, o que falamos, o que dicíamos antes, o falar, pois, para aprobar as cousas, ata agora se levan sacado por unanimidade. Estoume a referir, por exemplo, o BNG na legislatura que eu estuve no Concello, levou ao pleno un regulamento de participación cidadá que foi rechazado polo Partido Popular. En esta legislatura aprobámoslo, falando entre todos. Levamos un regulamento de inclusión social, que era unha demanda longamente reclamada pola oposición, no caso tamén polo BNG, e tamén se aprobou, tamén falando con todo o mundo. Levamos a proposta do meu grupo un regulamento de agasallos, un rexistro de agasallos, porque había cousas que non se sabían onde estaban, nin como estaban, e tamén, falando de todo, se aprobou tamén. Quer dicir que, pouco a pouco, os modos van cambiando, porque a situación así o require, eu creo que todos nos estamos dando conta, claro. Que pasa? Que para os grupos da oposición, igual que para o goberno, é moito máis traballoso. É moito máis traballoso porque hai que falar con todo o mundo. Esa era a miña seguinte pregunta. Claro. Detrás destas aprobacións, destas mocións, destas ordenanzas, hai moito traballo que a xente pois non está claramente visualizado, non? Ese é un reto que temos. Temos o reto de facer chegar a xente a información que vexa o que se está facendo no Concello. Porque, claro, falamos dun regulamento de participación cidadá, un regulamento de inclusión social, pero, claro, hai propostas, contrapropostas, emendas, eu añado isto, a min isto non me tal, porque non facemos así, nos reunimos unha vez, nos reunimos outra vez,
se aproba inicialmente, está a exposición pública, se pode emendar incluso despois no pleno, a xente tamén pode participar. Si, non é como antes. Antes acaba unha proposta, este é o regulamento que hai, eu non estou de acordo, bueno, pois, se non estás de acordo, mire, estou me lembrando que nos dicían, vostedes falan moito, pero vamos a votar. Entón, cando votamos, pois así durante 20 anos. Agora non é así. Bueno, agora non é así na primeira parte da legislatura. Veremos o que pasa na segunda, porque xa non estamos na mesma situación que comenzamos. Como ben sabes, hubo diversos cambios nos grupos municipais, entonces a situación é máis voluble, vamos. Unha situación política a de Ribeira que vai mudando, eso que levamos ano e medio só de legislatura. É complicado, é complicado. Bueno, sabes que son tempos convulsos na política a nivel de Estado, a nivel do noso país, de Galicia, e tamén a nivel do noso concello. Non somos alleos a todos estes movimentos que se están dando na vida política do país. E Ribeira, pois, é unha cidade importante, e claro, tamén se manifestan. Cal é o labor do BNG nesta legislatura? Que traballo está facendo? Nós, cando me presenté as eleccións con o meu grupo, o Grupo Municipal do BNG, nos dixemos desde o principio que esta tiña que ser unha legislatura no que había que atender a xente. Estábamos nunha situación moi complicada, eran os anos duros da crisis, inda que eu creo que a crisis non pasou, inda que a xente dice, a crisis xa... non pasou, porque ganar 600 euros ao mes ou 500 euros ao mes, tal como está a vida, pois eso non estamos superando a crisis, verdad? O que pasa é que, claro, aqueles foron uns anos moi duros de recortes, uns anos moi duros de repago de medicamentos aos pensionistas, uns anos, os recortes, como sempre suele acontecer en estes casos, van á sanidade, á educación, en fin, os servicios sociais, a dependencia. Entón, estuvemos capeando temporal e reclamando, manifestándonos sempre, levando proposicións ao pleno en contra desos recortes e facéndolle frente da maneira que mellor podemos. Entón, nos dixemos que en esta legislatura o BNG se iba a preocupar sobre todo pola xente, polos servicios sociais, que non había ningunha obra máis importante no Concello de Ribeira que atender a xente que o necesitara. Sabes que se falan de grandes obras, se falaron de grandes obras no Ribeira Atlántica, se falan de grandes obras agora, e nos dixemos, pode que haxa obras moi importantes, pero non hai ningunha obra máis importante que atender a xente de Ribeira que está pasando mal e que está pasando necesidades, que é moita, porque hai un problema moi grave de desemprego, que se ceba fundamentalmente, moi fondamente na xuventude. Hai un problema tamén grave de que os sectores produtivos atravesan momentos moi complicados, o problema do mar, o problema do marisqueo, o problema da pesca, o problema industrial. Eso está deixando a moita xente nunha situación precaria que todos os cidadáns solidariamente temos que colaborar a cubrir. Por eso, un dos nosos principais, digamos que, motivos de estar sempre machacando no mismo, era que se fixera unha lei de inclusión social para que se atendera a emerxencia social, porque había moita emerxencia social. Entón, os cidadáns de Ribeira deben de saber que este Concello tamén, eu non vou dicir que o grupo de goberno non teña sensibilidade, que tamén a ten, pero tamén pola sensibilidade da oposición e pola teimosía da oposición, pois se dedican millóns de euros a servicios sociais. Millóns de euros a servicios sociais. E que en estes orzamentos que tivemos que falar se deu un salto impresionante para atender a emerxencia social. Pasaron a 100.000 euros de emerxencia social, que non chegaban nin a 40. Ese é o motivo polo cal o Bloque Nacionalista Galego, despois de 20 e tantos anos, por primeira vez se abstén nos orzamentos do Partido Popular. Porque esa situación nova da que falábamos antes obrigou ao Partido Popular a falar con todos e a consensuar os orzamentos. Non todo vai ser o que diga o BNG, nin todo vai ser o que diga o PSOE, nin todo vai ser o que diga Ciudadanos, pero todos podemos aportar, se somos capaces de poñer por arriba as necesidades da xente, que é o principal problema que temos, as necesidades da xente, pois entre todos intentar solucionalos. E se soluciona ca solidaridade de todos os cidadáns. E os cidadáns tamén está ben que o saiban, porque este Concello ten uns servicios sociais, un departamento de servicios sociais, formados por uns profesionais moi competentes que fan frente a todos estes problemas con gran profesionalidade. E afortunadamente,
non hai casos, como hai en outros concellos, pois de xente que vemos que se están botando fora, porque sempre se dan atallados. Porque temos unhos profesionais competentes aos que nos apoyamos, claro. E iso está moi ben para os cidadáns, que os cidadáns saiban tamén, que este concello, cos seus impostos, se está tamén preocupando de que os seus cidadáns non estén pasando, hai dificultades, pero non estén chegando aos extremos que vemos en outros sitios. Cantas mocións ou propostas levaron ao pleno e que saíron adiante ou non quedou ninguna sen que Bueno, non, me levamos moitas, o que pasa agora ao ser un grupo máis, pois hai que repartilas, porque o tempo é o mismo. Entón, por primeira vez, digamos que puxemos un tope, non? Podes levar 10 en 6 meses, ti podes levar 8, según a proporción de votos que tes, pero non nos queixamos, quero dicir que levamos todas aquelas que necesitamos levar, as levamos, as que consideramos que son imprescindibles, as levamos en caso de que fixera falta por urxencia, que o regulamento municipal así o permite, bueno, temos levado moitas. Algúnas simbólicas, como por exemplo, simbólicas é un dicir, porque son moi anheladas pola poboación de Ribeira, como foi, por exemplo, o festivo da Dorna, non? Cantos anos non levaba os partidos políticos intentando facer festivo local o 24 de xullo, día da Dorna, non? E se pudo facer este ano. Por qué? Foi aprobado por todos os grupos, menos por o Partido Popular, claro. Pero xa non aprobou nos últimos 20 anos. A oposición ten unha maioría, unha maioría relativa, digamos, se quixese, todos xuntos poderían formar un goberno alternativo que non foi posible ao inicio da legislatura, non? Cales foron as causas que poida dicirnos o voceiro do BNG que por que non se chegou a ese? Bueno, primeiro vou puntualizar unha cousa, eu sempre digo o mismo, a xente dice a oposición como se a oposición fora un partido. A oposición son 4 partidos, uns están nas antípodas dos outros, e hai que facer un gran esforzo de diálogo para chegar a acordos en cousas que son bastante difíciles, non nos enganemos. Poñer de acordo ao BNG e aos cidadáns na memoria histórica non é unha cousa fácil, por exemplo. É como eso moitos temas, porque temos unha concepción da sociedade, da política e da economía totalmente diferentes. Non vemos o gasto para nós a inversión social, para outros é o gasto social, non é o mismo. Entón, cando se fala de cousas e de cifras e tal, pois sempre hai tal, pero bueno, hai que dialogar e hai que falar. Como foi o proceso? Bueno, pois como todo o mundo sabe, cando acabaron as eleccións, a situación na que estábamos era que por primeira vez en moitos anos o Partido Popular non tiña maioría absoluta. Entón, era posible, teóricamente, porque os números daban, crear outra maioría absoluta, outra maioría diferente e absoluta a do Partido Popular. O BNG, como é o grupo, o segundo grupo do Concello, o primeiro grupo da oposición, o número de votos, pois tiña que intentar, tiña que mirar a posibilidade de conformar esa maioría. E así o fixemos, entón fomos falando con todos. Lle dixen a todos, mira, vamos a ver si creemos entre todos que é posible facer unha maioría diferente do Partido Popular. Falei co Partido Socialista, eles me dixeron que sí, que por eles se parecía que sí, que se podía facer. Falei co IPR, tamén me dixeron que sí, que por eles se podía facer. E falei con Ciudadanos e me dixo que non. Por 2 motivos. Primeiro, porque eles con nós non falaban. Nós con nacionalistas non dialogamos para chegar a ningún tipo de acordo de goberno nin de nada. Porque así nos lo mandaron desde Madrid, nos mandaron as directrices e dixeron que os nacionalistas... Estamos falando do goberno de Ribeira para a xente, gobernar a xente de Ribeira, non a xente do Estado español. Eles, a súa cosa, non nos recibimos as directrices da nosa dirección nacional e nos dixeron que nós cos nacionalistas non temos nada que falar. Eso unha. E a segunda, nós non imos participar en ningún goberno, en ninguna maioría, en ningún acordo no cual nós non sexamos a forza mayoritaria e principal. Así me dixeron, así me dixo Asier, que era daquelas, era o número 1, ainda non estaba o Pancho,
bueno, dixen que, bueno, hombre, estamos falando tía máis eu, non pasou nada, teremos que falar moito ao longo da legislatura, bueno, como ves, non, en fin, pero bueno, se así é, pois mira, tamén, eu, sinceramente, tamén lle agradecín a claridade, porque estarte mareando, votar a mellor un mes, que sí, que non sei que, bueno, que xa veremos, que tal, pois, o dixo así de principio, entonces, todo foi nun mismo día, falei co PSOE, lle dixen, cando saiba o resultado de falar co demais, che chamo, che digo, falei con IPR, lle dixen, cando saiba, falei con Asier, con Ciudadanos, dixo que non, chamei o PSOE, oye, mira, que Ciudadanos di que non, de maneira tajante, rotunda e sin volta atrás, chamei a Rosa, pois que Ciudadanos di que non, de maneira tajante, rotunda e tal, e así non dan as contas. Pasado o tempo, a ruptura de Ciudadanos, Asier está fora de Ciudadanos, é un non adscrito, igual que outra concelleira, mudarían as cousas de quizáis volver a intentarlo? Creo que non. Daquelas, como che estou contando, era simplemente unha exploración. Non se falou ni quen sería alcaldable ou alcaldesa, ni quen sería, como serían as obras de goberno, ni nada. Algúns grupos, é verdad, que a mí me dicían, quen vai ser alcalde, quen vai ser tal, quen non está, bueno, pero se primeiro vamos a ver se estamos, porque eu vou preguntar a todos, se un me di que non, pois xa, para que vamos a ponernos a discutir que se este vai ser o outro, vai ser tal. O que dixen eu, a todos, dixen, home, o que parece razonable é que isto xa hai bastantes experiencias ao respecto, é que isto vaya en función dos votos que ten cada un. Claro, a mí me dá un poquinho de pau dicir, non, se non son eu alcalde, non hai nada que falar. Entón, a mí dá un poquinho de corte. Non, home, isto, cando chegue o momento, se chegamos a acordes, estamos dispostos, pois, según a representación que teñamos cada un, pois así serán as responsabilidades. Iso parece o máis lógico. Pero xa non se chegou a plantear nada deso porque non houve posibilidade. Despois hubo outra segunda parte, na que aí xa non estuvemos nós. Nós estábamos, en fin, sabíamos tal, pero con nós non se contou. A ver se outros partidos tiveron outros intentos, que non nos enteramos pola prensa, non? Pero que non chegou a... Pero que tampouco, polo que parece, tampouco. E me preguntabas por a situación deles agora. Bueno, pois eles agora están no grupo de non adscritos. Non é o grupo mixto. Algúnha xente di, o grupo mixto. Non é o grupo mixto, é o grupo de non adscritos. Bueno, levan un pouco tempo. Eles din que se quedaron porque teñen ganas de traballar. No caso concreto de María José máis Asier, Dolores Elordi xa estaba anteriormente, e, bueno, estamos intentando, o resto dos grupos, estamos intentando, pois, facerlles un acubillo, un sitio onde poidan traballar, porque eu, se eles din que queren traballar, pois, por nós non vai quedar, non? Todos somos concelleiros, todos somos elegidos polos votos dos cidadáns, queren traballar, pois hai sitio para todos. Sí, porque segundo a lei podían quedar a unha parte e non entrar a formar parte de comisións, nin de outras... Sí, bueno, eles teñen o que corresponde por lei, vamos. Pero, vamos, nos seguimos falando con eles como falamos con todo o resto da xente, non? Ainda que a xente pense o contrario, cando estás en un sitio como o Concello, que tens que mirar polos intereses, tens que falar con todo o mundo, porque tens que mirar polos intereses de todos, non solamente poñerte a defender os teus como un tolo, e deixar os demais que teñen tanta legitimidade cos seus votos como a tes ti. Hai que falar con todos, incluso cos que non ideolóxicamente non hai moito fin, sí. Como ve a situación económica do Concello de Ribeira ao BNG? Pois eu creo que é unha situación bastante boa. Xa sei que hai débeda, pero que, claro, aquí hai moitas cosas que facer. Hai moitas cosas que facer. O que é importante é que todo o que fagamos, o fagamos con sentido, con cabeciña, que non despilfarremos os cartos, e que os orientemos ao que realmente necesita a xente. Pero despois, a min non me asusta que o Concello de Ribeira deba 7 ou 8 millóns de euros. Non me asusta, porque estamos falando dun orzamento de 20 millóns. E despois tamén temos que a nós tamén nos deben cartos. É dicir, en este momento, o Ministerio de Facenda lle debe ao Concello de Ribeira 2 millóns de euros de Ribeira Atlántica. E, bueno,
estamos endeudados, pero estamos endeudados en unha proporción perfectamente asumible por un concello como de Ribeira, que as súas necesidades, que os seus ingresos, e todo está perfectamente controlado por intervención, cumplindo as normas tan restrictivas que está marcando o Ministerio de Facenda, o señor Montoro, que son moi restrictivas, xa sabes como vai iso, non? Cada cousa que faz tens que facer o informe de que, en fin, de que tal, pero bueno, eu creo que está bastante ben, bastante ben. Hai nos que están en situación realmente catastrófica, non é o caso, Se lle poño varios puntos en riba da mesa, que nos podería dicir de cada un deles? Falamos do eixo Ribeira Atlántica. Pois Ribeira Atlántica foi o pasado, agora o presente, seguramente o futuro será Eduse. Pois foi unha oportunidade, eu creo que se fixeron cousas bastante boas con eses cartos. Claro, eu dixen antes, temos que atender as necesidades da xente, efectivamente, pero se un goberno xestiona unhas axudas que che veñen da Europa e che dicen que tes 5 millóns de euros para facer esta cousa, esta cousa, esta cousa e esta cousa, non vas a dicir, non a facemos porque eu prefiro gastar os cartos aquí, porque entonces perdes os cartos. Non che deixa. Iso é algo que a xente non entende, que claro, a xente dice, e antes de facer isto, non era mellor facer isto outro? Claro que sí, se os cartos foran nosos, e tuéramos eses cartos e podemos facer o que nos quixéramos, non marcábamos a prioridade. Pero resulta que os cartos non nos dan para eso, e se non faz eso, cho quitan. Entón, imos a facelo ben, imos a facelo o mellor que poidamos, e que o que teñamos que facer, procurar que repercuta na cidade e nos cidadáns. Eso foi o que pasou. Dentro dun par de días vais a presentar públicamente o plan Eduse no mercado, non? Teñen vostedes xa falado disto? É que iso é unha das cousas, por exemplo, que comentábamos antes, hai que falar, claro. O Ribeira Atlántico eran aquelas 7 actuacións, 8 actuacións, e aquilo era o que había. E se querías cambiar algo, tiñes que pedir permiso, o que tal, e pedir tal, e... Este é diferente. Este é diferente. Aquelas as programou o goberno, mandounas, e as aprobaron. Esta non. Esta hai... Pode haber a posibilidade de conseguir unhos cartos. En que credes que os debemos invertir? Que opina a xente en donde debemos actuar? Entón, se convocou a asociacións, a partidos políticos, ali estuveron o Altofalante, ali estuvo a Dorna, ali estuvo o Club de Remo, ali estuvo o equipo de fútbol, ali estuveron as asociacións culturais, ali estuveron empresarios, ali estuvo... En fin, todo o mundo dando opinións. Levamos unha tarde dando opinións, tendo encontros, con comisións tal, marcamos unhas líneas. Agora temos que escoller os proxectos. Efectivamente, foi un proceso moi participativo. Antes non era así. Antes non era así. Todos pudemos participar, tanto nós como a ciudadanía. Entón, agora temos, efectivamente, ese traballo se reconoceu, o Ribeira Atlántica se fixo bastante ben, eso tamén influiu para a hora de seguirche aportando fondos, e agora temos un traballo que facer, que é definir máis claramente aquelas actuacións das que escollemos, porque este plan é bastante máis flexible que o outro, e a onde imos dedicar os cartos. Ben, antes de continuar, facemos unha pequena pausa para a publicidade. De seguida, continuamos a falar con Xosé Antonio Vázquez Cobas, voceiro do BNG daqui do Concello de Ribeira. Hola, aquí estamos de novo con o noso convidado, Xosé Antonio Vázquez Cobas, voceiro do BNG do Concello de Ribeira. Falábamos do eixo atlántico de Eduse. Podemos falar agora de outros proxectos que están aí, pero que ainda non están funcionando ao 100%, non? Como pode ser a nova depuradora ou a lonxa nova, non? Sí. Son inversións, comentaches dúas, eu añadiría tamén o novo mercado, que foron moi costosas. A lonxa, unha inversión de 15 ou 16 millóns de euros. Unha inversión que era necesario facela. Eu xa sei que hai xente que dice, tiñamos unha lonxa? Non. Tiñamos unha lonxa que non cumplía ninguns parámetros da Unión Europea, ou casi ninguns, que tiña moitos fallos.
rotura de frío, problemas sanitarios, en fin. Non era unha lonxa para o primeiro porto pesqueiro de baixura de Europa. E había que renovala. As cousas, podía ser o mellor facer unha máis dimensionada, menos grandiosa, seguramente sí. Seguramente sí, o mellor en vez de gastar 15 millóns de euros na Catedral do Mar, con 8 ou con 9 facíamos unha lonxa moi digna, moi preparada, máis dimensionada, sí, pero a lonxa había que facela. Porque nos guste ou non nos guste, Ribeira está mirando o mar e ten a súa vida orientada ao mar, non solamente o sector extractivo, sino o sector transformador, de investigación, e de I+D, e por aí temos de ir. Pero non comparto esas ideas que dicen, con que tiñamos ben nos valía. Non valía, non valía. Pois que pasa? Pois parece ser que ahora en decembro, xaneiro, pois se vai empezar a funcionar a lonxa nova. A información que eu teño é que se empezará seguramente pois un poquinho como por fases, non? Pero nos estamos agardando que realmente eso sea unha realidade xa. Como está vendo Cobas dende os usuarios máis novos a apertura ou a preapertura desa lonxa? Non comentanlle algo máis operativa que anterior? Bueno, a ver, esa lonxa ten e tivo problemas de entrada, porque claro, a lonxa hai que, como se entras nun piso hai que amoblalo, non? O hielo, separar os tal, o pantalán para as embarcacións menores, en fin, as auxilio das caixas, hai que, digamos, que case como se vas a amoblar un piso. Parece que eso xa está en vías de solución. E, de feito, se vai a comenzar a traballar, pois, seguramente po mes, e, bueno, creo que polo interés de todos, os problemas se van solucionando. Eu abogo porque así sea, porque unha das cousas que eu máis sempre critiquei son as inversións que se fan, entonces gastas o mellor 15 millóns de euros, e resulta que tes aí eses 15 millóns de euros 3 ou 4 anos que non os usas. Eso é unha mala inversión. Cando invirtes os cartos nunha cousa, tens que darlle un uso para rentabilizalos, non os podes ter aí estancados, sin rendir nada. Entonces, afortunadamente vai se poñer a funcionar. O meu desexo, creo que polo ben de Ribeira, é que funcione estupendamente. Oxalá así sexa. Canto ao mercado? O mercado, temos un mercado tamén monumental de 3 pisos. En fin, personalmente, o meu grupo creemos que se cometeu un erro. Cometeuse un erro. Unha cousa é que che guste máis o edificio, que che guste menos, pero outra cousa é que a xente non este cómoda ali. Aquilo, a verdad, quedou pequeno. Por unha petición e por querer agradar a todos, de que todos queremos estar abaixo, pois se meteu todo aquí, e agora queda unha cosiña un poquinho liliputiense, unha cosiña un poquinho pequena, e entonces non hai suficiente comodidade de traballo e tal. Eu agardo que nas plantas que faltan, que creo que tamén en meses próximos sacaremos xa a licitación ás seguintes plantas, polo que ten comentado o alcalde, pois que se traballe dunha maneira un poquinho máis efectiva, porque o de abaixo xa é difícil de solucionar. Bueno, de todas maneiras, é verdad que están os espacios máis reducidos do que eles desexarían, pero bueno, comparado co que había, que tampouco cumplía os parámetros nin sanitarios, nin tal, porque claro, aquí a xente a veces se esquece dunha cousa. Ora dicen, a plaza, tal, sí, pero é que aquí a edar, pero que aquí levamos 24 anos gobernando as mesmas persoas e resulta que estaba todo por facer. E ainda quedan moitas cousas por facer. Por que houve que facer un mercado novo? Por que houve que facer unha lonxa nova? Por que houve que facer un edar que non había? Por que hai que facer unha estación de autobuses? Porque que fixemos ata agora? Que fixemos até agora? O problema da EDAR. Eu creo que a EDAR debía ser para Ribeira unha das obras máis importantes da súa historia. Non é de recibo que unha localidade como Ribeira esteve tendo a caño libre ao mar. Se fixe un proxecto, non era o proxecto que o BNG quería, nin era o proxecto que querían moitos grupos da oposición.
Sabes que houve manifestacións, reunións, eu me acordo de marchas a Penisqueira, houve 40.000 historias, e ao final se sacou este proxecto. Que sucede en todos os concellos, que non é unha cousa... Se sacou este proxecto. Alegamos, non nos parecía xeitado, porque claro, hai que bombear por todas as estacións. Claro, a xente veu que se facían as casetas, hubo grupos, asociacións, estou me acordando de Verde Galla, estou me acordando do BNG, estou me acordando de asociación esta que se fixera en Sagres, en Aguiño, que tamén foi consultada, que alegamos e presentamos tal. Bueno, non se nos fixo caso e se fixo o proxecto este. Que pasa agora? Pois agora pasa que hai problemas. Estamos no período de probas, a empresa ten 18 meses de probas, porque esta é unha obra moi importante, de moitos millóns de euros. Entón, claro, hai que ver como funciona e tal. Está dando problemas. Os técnicos están buscando a ver cal é a solución, e eu e o meu grupo desexamos que realmente sexa unha solución fácil. O gallá digan, pois mira, que hai este vertido aquí, hai isto aquí que está tal, ese isto. Porque se o problema é estrutural, é un problema máis serio. Se é un problema de construción, non? Que eu non son moi optimista de que non sea. Porque Ribeira ten as augas fecais e as pluviais van todas ao mesmo sitio. Non hai separación de augas. Non hai separación de pluviais. Inda que é verdade que todas as obras que se fan novas ahora no Concello se fan ca separación de augas. Pero claro, van á mesma mai, que sigue indo ao Padán. E respecto desto, queria dicir unha cousa. Os cidadáns de Ribeira temos que ser conscientes de que cando tiramos pola cadea dos nosos inodoros, eso vai a unha estación e pasa por uns tubos que vai bombeado e pasa por unhas poblacións, e o que non pode eso é facerlle a vida imposible a xente. En estes momentos hai veciños nosos que están tendo unha vida imposible por culpa desa edad, porque non poden vivir de xeito nas súas casas, non poden abrir a ventá, non poden estar dentro da casa porque están sufrindo unha especie de veneno cheirento que lles fai a vida moi complicada. Eses veciños necesitan da solidaridade de todos nós para solucionar o problema, porque é unha cousa moi seria. Eu, sinceramente, de verdad, agardo que se solucione, pero debemos ser todos conscientes que non é cousa deles nada máis. Non é solamente que os que están en Castiñeiras, ou os que están nos Areeiros, ou os que están en Aguiño, eses que apañan, non. Somos todos nós os que temos que responsabilizarnos deses problemas, porque son todas nosas augas fecais, todo o noso saneamento, os que está afectando a eles. E para solucionar ese problema non lle podemos facer a vida imposible a eles. Entón, que sexamos conscientes todos os cidadáns de Ribeira, todos os do noso Concello, de que ese é un problema que temos que solucionar sí ou sí. Sí ou sí temos que solucionarlo. E, desde logo, o BNG vai estar aí apoiándoos, en fin, o que nos soliciten, loitando para que eso se arregle. E convidamos a todo o mundo a que tome conciencia dese problema, que é un problema serio de saúde para moita xente. Serio é necesario, unha obra moi necesaria. Exactamente. Cales son as propostas principais para o BNG para os 3 anos e medio ou 3 anos e pico de legislatura que quedan? Bueno, a ver, quedanos 3 anos que van a ser complicados porque, como estivemos falando, a composición da corporación cambiou. Non sabemos moi ben todavía, estamos un mes e medio. Os apoios. Claro, non sabemos como están os apoios, como están. Nós confiamos en que a tónica siga sendo a mesma. Quero dicir, que o grupo de goberno, cando ten que facer uns orzamentos, consulte con todos nós, consulte con PSOE, consulte co BNG, que nos poñamos de acordo onde queremos invertir os cartos, onde queremos que é necesario invertir eses cartos, as partidas que son máis necesarias, que teñamos unhas prioridades todos máis ou menos de acordo. O meu grupo, seguimos como dixemos ao principio. O máis importante é a xente. Hai xente que o está pasando realmente mal, esa xente ten que estar, por medio da solidaridade de todos, atendida. Para iso, é preciso que nos poñamos de acordo nunha serie de cousas que para nós son moi importantes. Pois que cousas? Plan de emprego, con un especial fincapé no emprego xuvenil.
así se debe reflexar nos orzamentos, ou intentaremos que así sexa, plan de emprego juvenil, porque temos un problema de emigración de xóvenes tremendo. Hai 2000 persoas menores de 35 anos que están fora da nosa localidade. Cando tiña que ser a inversa, non? Claro. Ribeira tiña que absorber os xóvenes de outras localidades. Exactamente. Temos que intentar paliar ese problema de emigración. Temos un problema de que hai xente que, ainda que se di que a crise xa tal, hai xente que está pasando moi mal. Os salarios non son o que eran, perdeuse moito, a vida subiu, hai moita xente que perdeu o traballo, as condicións laborais variaron moitos, porque houve unha reforma laboral, en fin, a sanidade e a educación pois xa non é como era antes, non? A xente a veces ten que recurrir a pagar medicinas e tal, entonces, eso para nós é prioritario, hai que atender a xente. Eso é fundamental. Hai que facer Ribeira merece, despois vou enlazar con unha cousa, como eu xa me tinha pensado preguntar, Ribeira merece facer un plan de transporte público, onde a xente poida, os nosos maiores, a xente xubilada, poida ter unha tarxeta que lle permita ir cómodamente no autobús por un precio, en fin, subvencionado, como hai en outros sitios, e non pagar €1 e pico cada vez que vas de Carreira a Ribeira, ou de Artes a Ribeira. Hai que facer un plan de transporte, hai que facer unha estación nova de autobuses. Esa estación, eso que temos non é unha estación. A estación é unha promesa electoral que debe vir de moi atrás, pero que nunca ten unha solución clara. Pero nós temos vontade de facelo, se seguimos como ahora falando, podemos facer. Eu estou convencido que o goberno tamén ten vontade, e creo que se seguimos falando que podemos conseguir en esta legislatura. Son moi optimista. Eu creo que non. Eu creo que podemos conseguir en esta legislatura. E claro, se solucionamos esos problemas, un bo transporte público, unha boa dotación de aparcamentos, podemos intentar facer unha cidade máis humana para todos os que vivimos nela. E por eso enlazo co de peatonalización, que seguramente a mellor me vai preguntar algo deles, non? Podemos facer unha cidade máis humana para que todos podamos vivir en ela, unha cidade accesible, onde a xente que ten problemas poida andar tranquilamente por ela, onde non haxa que baixar 4 escaleiras cada vez que queres ir a un sitio, onde haxa unha plataforma única, en onde os coches polo centro da cidade non pasen de 30, que non haxa atropelos. Temos unha gran cantidad de atropelos no concello de Ribeira. A xente atropellan nos pasos de peóns. Eso se soluciona baixando a velocidade. Se non perdemos nada en chegar en 1 minuto ou 1 minuto e medio máis tarde a ningún sitio. Temos que facer unha cidade na que a xente sexa a protagonista da cidade e non solamente por lo menos certas zonas. É moi complicado, pero hai que compaginar as dúas cousas, hai que manter o equilibrio entre os peóns e entre os coches. O que non pode ser é o coche o dono das aceras. Non podemos pasar polo centro de Ribeira e ver os coches aparcados cubrindo a acera porque unha persona vai comprar un paquete de tabaco. Algo curioso no tema da peatonalización é que o que sucede nos concellos cercanos, non? Por exemplo, cando hai unha proposta de peatonalizar, sempre hai unha xente que está oposta, non? Unha xente a favor, unha xente oposta, pero co paso do tempo dalle a razón a esa xente que quere esa peatonalización e os propios comercios vese nos outros concellos están moito mellor, non? De que ao principio custa como todo. Ti sabes, Pastor, como sei, porque estás ao tanto de todas estas cousas, que as peatonalizacións son un pouco unha marca da casa do BNG. Porque o BNG comezou en Pontevedra, comezou en Allariz, en Carballo, en Vigo, en Boiro, claro, son un pouco marca da casa. Entón, a min a xente, cando me ve, ti te crees que isto é Pontevedra? Isto non é Pontevedra, que isto é Ribeira. Efectivamente, é que non hai dúas iguais. Por iso hai que facer as cousas ben, con sentidiño, compaginando o equilibrio entre o coche, a mobilidade do coche e a mobilidade das persoas, pero se pode facer, xa sabemos que non é Pontevedra. Nin a podemos facer como Pontevedra. De ninguna maneira, Ribeira ten as súas características, as súas peculiaridades e hai que facela. Pero si é verdad que en todos os sitios nos que se fixo nunca se plantexaron volver atrás, porque sempre lles foi ben.
sempre lle dou beneficios aos comerciantes, sempre lle dou beneficios á xente, sempre lle dou unha vida máis tranquila, máis placentera para todos. Pero eu, algunha xente desta que me di, é que isto non é Pontevedra, se non fai falta ir a Pontevedra. Ti fíjate como está a Rúa Galiza ahora, e como estaba antes. Non tes aí ao lado. Fíjate como está a rúa, creo que se chama Santa Eugenia, está de Cuní, como está ahora, como estaba antes. Si cales son as rúas que funcionan? As que están peatonalizadas. Pois é un pouco tamén unha cuestión de mentalidade. E é tamén un pouco unha cuestión de non pensar que eu vou co meu coche e teño prioridade, o meu coche ten prioridade sobre todo o demais. Entón, o meu coche ten que ter un sitio onde aparcar como sexa ali onde eu quero ir. E a veces non é así, se non costa nada. Efectivamente, hai que implementar aparcamentos, xa se implementaron algúns. Eu estou me lembrando, pois unha das cousas que o BNG solicitou foi que se fixera un aparcamento aí nas Avesadas, público, porque había en determinadas horas, pois claro, viñan os da guardería, os do García Ballón, os do Galaxia, a xente que iba ao Mercadona, a xente que ia tal, e aí se montaba un cirio. Solicitamos que se fixera un aparcamento, o goberno tuvo a sensibilidade de facelo, e se fixo. E agora hai un aparcamento aí grande. Ti deixas o coche en as Avesadas e chegas ao centro de Ribeira en 5 minutos. É máis é moi saludable andar un pouquiño, porque non se vai poder facer. Non pasa nada. Eu creo que é un pouco cambiar un pouco esta mentalidade que temos de que temos que ir co coche a todos os sitios, non? E Ribeira, máis, é unha cidade en ese sentido un pouco especial, porque aquí, por casa, 2-3 coches mínimo. 2-3 coches mínimo, claro, onde metemos tanto coche? Ribeira está mudando, non? En maio de 2016, nunha entrevista a un diario local, dicía Xosé Vázquez Cobas que o Bloque está marcando bastante a liña de goberno. Iso segue sendo así? Bueno, Pastor, ti tamén eres xa persona que tamén estudaste na vida política, sabes que os políticos sempre intentan arribar un pouco a ascua, se fai isto porque o fixemos nós. Non, eu non creo que o Bloque este marcando a línea. A ver, non. Hai que ser realistas. O goberno de calquer municipio, inda que sea en minoría, o 90% das cousas, o 85% podes facer sin contar ca oposición. Sabes que é así. É así, verdad? Bueno, que pasa? Que o outro 10, que son cousas dunhas cantidades elevadas, dunhos acordos máis elaborados, de unhas líneas máis marcadas, pois claro, ten que falalo. E nos aí estamos, e máis estamos como unha forza consolidada, unha forza que traballa, que dá alternativas, porque a veces tamén non é solamente dicir que non, sino que isto non está ben así, pero se podíamos facer así. Entonces, estamos aí, non vou dicir que nos marcamos a línea. É verdad que hai moitas cousas que se están facendo agora, que en legislaturas anteriores, cando o goberno tiña maioría absoluta, se nos negaron. Porque esos regulamentos que che falei, estas cousas todas, antes se nos negaban. E agora se están facendo. As cousas se fan con máis participación, as cousas se fan con máis transparencia, e claro, pois está marcando a línea o Bloque. Home, non, pero cousas que antes non pudemos facer, agora se estamos facendo, están sendo positivas para a ciudadanía, e nós nos alegramos, pero non consideramos que nós sexamos o motor, non. Isto é cousa de todos, inda que nós temos a nosa parte, claro. Pero temos a nosa parte fundamentalmente porque agora o BNG, que se aquí vais preguntar por aí, é unha forza consolidada, bueno, sempre o foi, pero en este momento en Ribeira é unha forza consolidada, unha forza con un importante aporte de xente nova, con moitas ganas de traballar, un grupo cohesionado e que ofrece alternativas para a cidade. Iso é un mérito que ten a miña organización. Está repuntando o BNG a partir destas últimas autonómicas, vese algún cambio? Eu creo que xa antes. O BNG de Ribeira xa antes, tú sabes que isto a veces vai moito por, iba a decir por parroquias, pero por concellos, non? Nun concello podes ter un problema puntual, bueno, se pode, no noso caso, se pode superar, se pode consolidar, e vai para diante, e vai máis, e mellor en outro, pois non. En Ribeira, creo que na comarca de Barbanza en xeral, pois o BNG nestes momentos está en unha situación, eu creo que moi saudable, moi boa, moi consolidado, con ganas de traballar e con as ideas bastante claras. Curiosamente, agora empezan outros a flaquear.
os que viñan de novos, pois, que viñan con gran forza, que viñaron, que rompiron, como é o caso, por exemplo, de Ciudadanos, pois, porque a veces as televisións solo non valen. Un punto para rematar que non quero deixar pasar é o tema de, falamos antes durante a entrevista sobre o tema da lei da memoria histórica, non? Houve unha gran polémica, foi unha polémica viva nos medios de comunicación e tamén no propio pleno do Concello de Ribeira, non? Que foi o cambio de nomes de rúas, non? A iniciativa dunha asociación da Comisión pola memoria, da defensa pola memoria histórica da Barbanza, non? O Concello está cumprindo a lei da memoria histórica, por que non foi posible mudar a todos os que se propoñían? Alégrame que digas eso, porque moita xente dice, o Bloque quería cambiar as calles. Non, non era o Bloque. A Asociación de Recuperación de Memoria Histórica da Barbanza nos pediu a todos os partidos da oposición, porque o PP hasta ahora se negaba, que leváramos unha proposta deles, unha moción deles. E como alguén tiña que presentala, dixeron, presenta ti, Cobas. E eu dixen, vale. E presentine eu en nome da Comisión para a Recuperación de Memoria Histórica, en nome do resto dos partidos políticos. Porque alguén tiña que presentala, pero é deles. Non quero méritos que non me corresponden. Non é unha moción do BNG. O BNG ten presentado outras mocións para a recuperación da memoria histórica, cando foi a calle Xeral Franco para cambiar o nome, en fin, Lustres Rivas, ten presentado unha che delas, pero esa non nos corresponde. Está cumplindo, pois, ao Concello de Ribeira, na miña opinión, faltaban 3 cousas para cumplir a lei da memoria histórica. Retirar a rúa Rodríguez Bautista, retirar os honores a Diego de Licao, a Conde de Vallellano e todo. 3 cousiñas. En esta legislatura, que levamos un ano, se retirou a Hotel Goyanes, se retirou o 9 de agosto, que era a visita de Franco, en fin, se foi avanzando bastante. Quedaban esas 3 cousiñas, así no núcleo da cidade, pois polas parroquias tal e máis, non? Se modificou algúns emblemas que había, algunha fonte, algunha cousa, pero eso era o que faltaba. Era unha urxencia, porque non habría nada máis urxente que facer que eso. Home, a ver, non era unha urxencia, pero hai que ser decente. Na vida, a veces, hai que ser decente, hai que ter principios. E era unha decencia facer eso. Había que facelo por decencia, para ser millores personas, todos nós. Non é de recibo que a Rúa Galiza hasta fai uns anos siga se fora Xeral Franco, unha cousa inconcebible. É como se en Alemania a principal rúa se chama Adolfo Hitler. É unha cousa de decencia, e de democracia, e de libertade e de principios. Entonces, nós collemos esa proposta da Comisión e levamos ao Concello, claro. E houve xente, que se non matou a nadie, non te... Claro, só faltaría que tuviéramos unha persona con nome dunha rúa que estuvera con as manchadas de sangre. A Dios gracias que non as tiñan manchadas, que nós non queríamos que estuveran manchadas. Pero todo o mundo sabe, todo o mundo sabemos, todo o mundo escoitamos, como se facían en Galicia estas cousas. Que viñan uns días da Falange, collían tal, bueno, pois ese señor era o jefe da Falange. Ese señor era o jefe da Falange. E ademais pertenecía, digamos que ao núcleo dirixente da provincia da Coruña. E non nos parece decente que siga ocupando o nombre dunha rúa en Ribeira, dunha rúa tan importante como Rodríguez Bautista. E creemos que non a debe ter. A lei da memoria histórica está vixente, hai que cumplirla. Hai que cumplirla, sí. Pero sabes que, como digo, todo feito a lei, feita a trampa, se buscan recovecos, se lle dan voltas, realmente non hai vontade. O sea, o goberno de Ribeira podía dicir, oye, mira, esta rúa que entra dentro da lei da memoria histórica vamos a poñer tal, e ninguén lle diría que non. Dos grupos municipais, xa sei que hai xente que di, era unha boa persona, tal, bueno, moi ben, pode ser unha persona para usted, pode ser unha persona excelente, pero non é un exemplo para ninguén, baixo o noso punto de vista. E, de todas maneiras, eu creo que se vai cambiar. Confío en que se cambie, seguramente non o verei eu, será outra corporación, eu que sei, pero en algún momento alguén dirá, pero que fai un falangista, ainda que non haxa matado a ninguén, nunha rúa principal de Ribeira. Pois moitísimas gracias, Vázquez Cobas, por acompañarnos. Os últimos minutos da entrevista son para que vostede se poida dirixir á cidadanía de Ribeira para que se despida dele. Pois nada, eu a cidadanía o que quero dicir é que
o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sigue traballando, sigue ofrecendo alternativas, que seguimos ilusionados, que creemos que este vai ser un mandato moi importante para a cidade de Ribeira, e lle pedimos a xente que participe, se quere que participe con nós, que estamos a súa disposición, e que entre todos faremos unha Ribeira e un concello moito mellor. Moitísimas gracias. A ti, e a Tele Barbanza. Señoras e señores, isto foi todo. A semana que ven estaremos aquí en Ágora con un novo convidado.